Desde Pontevedra, desde o pabillón municipal dos deportes da capital do Lérez, un pabillón que hoxe se inaugura, mellor dito se reinaugura, porque despois das remodelacións feitas neste Palacio Municipal dos Deportes, cambiáronse de moitas cousas a este pabillón. Prácticamente nada máis ten a estrutura antigua e agora é un gran pazo municipal de deportes, como terán vostedes ocasión de ver ao longo da transmisión. Dentro de uns minutos ofreceremosles o que será a final, a segunda final da Copa de Galicia de baloncesto entre os equipos de Leite Río Breogán de Lugo e Clesa Ferrol. Terceiro e definitivo partido logo de que cada un deles conseguira sendas vitorias. Aí teñen os trofeos que se entregarán ao final do encontro, como decíamos. No primeiro dos partidos disputado en Porriño impuxérase o conxunto de Lugo por 88-87. En el segundo partido xogado no mes de decembro en Sarria, a vitoria foi para os de Ferrol por 84-76. Bastante público acudiu en directo a presenciar este encontro, un encontro que será dirixido polos colexiados galegos Cardalda e Martínez Anta. En principio non hai ningún problema no que se refire a lesións en ningún dos dous equipos. Hai que decir que por parte do Clesa o único que ten certos problemas estomacales é Miguel Juane. Leva 2 días sin entrenar, como nos comentaba antes de empezar, uns minutos antes de entrar nesta conexión, o seu adestrador Javier Casero, pero con toda a seguridade, si é necesario o seu concurso, xogará este encontro. Por parte, aí teñen os colexiados, ese Martínez Anta, o auxiliar, e a súa dereita o árbitro principal, Cardalda. Neste momento se estáse a facer a presentación do conxunto de Leite Río Breogán. Co número 4 está Antonio Sacedo, co número 5 Manel Bosch, co 7 Manel Sánchez, aí os teñen, co número 8 Sanjurjo, co 9 Curtis Berry, co 11 Garrido, co 12 Rudy Bush, co 13 Jato, co 14 Marcos Carbanuel e co 15 Román Carbajo, o adestrador Tinsi. Por parte de Clesa Ferrol, Javier Casero trouxos a Ferrol a 12 xogadores. Co número 4 xogará Miguel Piñeiro, co número 5 Suso García, co número 6 Alberto Valde, co número 7 Manolo Baller, co número 8 Mico Saldaña, co 9 José Loureiro, co 10 Miguel Juane, co 11 Anisete Labodrama, co 12 Richie Aldrey, co 13 o capitán Miguel Loureiro, co 14 Max Legel e co 15 Valentín Ruano, o adestrador Javier Casero. Están xa perfilados os dous quintetos iniciais. Por parte de Leite Río Breogán xogarán de base Bosch, Sánchez, Curtis Berry, Román Carbajo e Rudy Goods, mentres que por parte do Clesa Ferrol xogarán inicialmente Ricardo Aldrey, Manolito Ayer, Alberto Abalde, Mike Schlegel e Anisette Labodrama.
Logo dos acordes do himno galego, todo se ha preparado para que dé comezo esta segunda final da Copa Galicia de baloncesto. Lembramos el Leite Río Breogán, actual campeón, vencedor na única edición disputada na temporada pasada, gañáralle na final tamén a 3 partidos o conxunto do Feiraco naquela final que se xogara para mañá un ano no pabellón de deportes do Barco, pabellón que se inauguraba con motivo daquel terceiro partido. Aí teñen o adestrador de Leche Río Breogán, Tinsi, un home polémico estos últimos días en Lugo. As cousas, a pesar dos éxitos deportivos do conxunto lucense, clasificado xa, como vostedes saben, para disputalo o grupo Bo da primeira división B. Tamén está clasificado Clesa Ferrol no grupo A. Un home, como decimos, polémico en Lugo. Houbo bastantes esta semana, bastantes problemas con xogadores, incluso co preparador físico Gabino Patao. E aí teñen vostedes o presidente da Xunta de Galicia, señor Laxe, que asiste a este encontro. Afondando máis no tema do Leite Río Breogán, a dimisión do seu preparador físico Gabino Carballo Patao, decir que hoxe na xunta ordinaria que ten na reunión ordinaria da xunta directiva do conxunto lucense tomarase a decisión sobre se lle admite ou non a dimisión ao preparador físico do conxunto lucense. Tamén hai máis novidades no que respecta, no que atingue concretamente neste caso o conxunto ferrolán, o Clesa Ferrol. Parece ser que hoxe tempo haberá no descanso para confirmar esta noticia co presidente Xan Fernández. Parece ser que hoxe xa se procedeu ao asinamento do documento polo cal o Clesa Ferrol pasa a ser unha sociedade anónima na que estarían como coasociados a casa patrocinadora Clesa e o propio Xan Fernández, que sería este o primeiro caso, o primeiro clube na historia do baloncesto español que pasa a ser unha sociedade anónima. Como lle decimos, haberá tempo no descanso para afrontar neste e noutros temas co presidente do conxunto da sociedade oarista. Todo xa está preparado para que dé comenzou o partido e teñen o adestrador de Clesa Ferrol, Javier Casero, dando instruccións aos seus homes. Lembramos o quinteto inicial de Clesa, formado por Ricardo Aldrey, Ayer, Abalde, Labodrama e Schlegel. Quinteto de Leite Río Breogán, formado por Bosch, Sánchez Berry, Carbajo e Rudy Goods. Os colexiados, os señores Cardalda do Colexio Pontevedrés e Martínez Zanta do Colexio da Coruña, de Vigo e Santiago, máis concretamente, para que vostedes o recoñezcan. Cardalda máis baixo, aí o teñen co balón, e Martínez Zanta, o colexiado un pouco máis grosso, que será o auxiliar. Os dous cincos xa en pista. Cardalda como árbitro principal co balón na súa man. Falta por incorporarse Rudy Bush. Aí o teñen xa no centro da pista e haberá salto entre Anicet Labodrama e Rudy Bush. Cardalda co balón. Comeza a segunda final da Copa de Galicia de baloncesto. Primeiro balón para Breogán. Defensa individual en Clesa. Vemos como Ricardo Drey colle a Manel Bosch, Alberto Abalde, a Berry, Schlegel, a Carbajo, Labodrama, outra americana, Rudy Bush, e Manolo Ayer está con Manel Sánchez. Primeiro lanzamento de Schlegel e os dous primeiros puntos para Clesa Ferrol. Xogándose a Leite Río Breogán en ataque, Rudy Goods buscando a Manel Sánchez, moi pegado a él. Outro Manolo Ayer, atención, pelexándose, facéndose un oco na zona Curtis Berry. O balón caeu nas mans de Rudy Goods, que empata o partido. Ricardo Aldrey, tamén defensa individual no conxunto de Lugo. Cambian as marcaxes
No que se refiere a marca de Schlegel, balón que perdeu Clesa xogándose a Manel Bosch. Rudy Bush movendo para Carbajo no poste baixo, corta Manel e falta persoal a primeira do partido de Manolo Aller. Falta personal que viron sinalada polo colexiado auxiliar Martínez. Anta sacará de banda Leite Río Breogán por mediación de Manel Sánchez. Sobre Bosch, encima del Ricardo Aldrey. Curtis Berry. Balón interior a Rudy Goods. Va ese balón fora de banda, impulsado por Anicet Labodrama. Sacará Sánchez, buscando nuevamente a Manel Bosch. Recibe Sánchez, máis alá da liña de 6.25, xa dentro, perfecta asistencia a Rudy Goods. Non entrou, rebote unha vez máis en poder de Ricardo Aldrey, que sae rápidamente en contraataque, aínda que frenado agora o seu equipo. Xogando Alberto Valde, decíamos, cambiaba, únicas marcaxes que cambiaban en Breogán era que Berry toma Schlegel e Carbajo toma Alberto Valde. Aí está Ricardo Aldrey indicando bloqueo. Labodrama, meteu a man Manel Bosch e a primeira falta persoal de Breogán, concretamente do seu base, aí o teñen Manel Bosch. Balón a banda para Clesa. 2 minutos levamos de partido, empate a 2 no marcador, cando sacará da banda Alberto Valde. Ricardo Aldrey buscando a Labodrama, finta por 2 veces, buscou a falta persoal e o colexiado señor Cardalda acaba de indicala a ese home, a Curtis Berry. Haberá 2 lanzamentos para Anicet Labodrama. Vemos a repetición precisamente da acción que serveu para que Curtis Berry cometese a súa primeira falta persoal, a segunda de equipo, posto que Bosch cometera unha anteriormente. Son os 2 primeiros tiros libres do partido. Anotou Labodrama o primeiro lanzamento, tamén o segundo. 4-2 a vantaxa do conxunto departamental cando xoga Rudy Bush con Manel Sánchez. Rudy Bush, reverso, lanzamento moi forzado, el mesmo se fai co rebote ofensivo. Vale a canasta de Rudy Bush e falta persoal de Anicet Labodrama. E a primeira falta de Labodrama, pode haber xogada de 3 puntos para Rudy Goods. Convirte Goods o tiro libre, o que significa a primeira vantaxe do partido de que dispón o conxunto lucense nestes 2 minutos e medio que se levan disputados. Cortou perfectamente Mike Schlegel la zona, asistencia perfecta de Labodrama e 4 puntos para Schlegel. De novo Clesa diante no marcador, esta vez de 1.65 cando xoga Manel Sánchez. Diante dele está Manolo Aller con Rudy Bush, poste baixo, reverso deste, lanzamento, canasta. Goods vai como máximo anotador do partido con 7 puntos, 2 rebotes ofensivos. Segue o Schlegel con 4 puntos por parte do conxunto do Clesa. Movendo a Valde, Schlegel con el Curtis Berry. Balón interior a Labodrama, B, sitio Labodrama e canasta. Canasta de Labodrama e falta persoal de Carbajo. A primeira de Carbajo, valen os 2 puntos de Anicet Labodrama e tiro adicional para o pivote de Clesa Ferrol. Aí está a repetición, como meteu a man Román Carbajo, e Cardalda indicou a primeira falta do xogador número 15 de Breogán. Non entrou o lanzamento de Labodrama, xogando en ataque Curtis Berry. Lanzamento vai se quedar corto, rebote para o propio Berry. Pintou perfectamente por 2 veces aí o balón, novo rebote en ataque para Breogán.
Román Carbajo debaixo do aro, vale a canasta e falta persoal de Mike Schlegel. Aí teñen a repetición da canasta conseguida polo pivote vasco de Leite Río Breogán, Román Carbajo. 2 puntos, falta de Schlegel, tiro adicional. 9-8, perdón, o marcador. Non entrou, quedouse en 9-8, un punto arriba o conxunto lucense. Xogando Clesa por mediación de Manolo Aller, con el Manel Sánchez, Ricardo Aldrey, o lanzamento de 3, non entra. O rebote para Manel Bosch. Párase Manel Sánchez. Iniciará ataque estático o conxunto lucense. Berry, Goods, balón interior, Agur, reverso deste, canasta. Atención a Rutibus, que leva 9 puntos dos 11 conseguidos por Breogán. O conxunto de Tinsí busca unha e outra vez o xogador norteamericano dentro da zona. Aí está Labodrama e falta persoal de Rutibus. Será a primeira. Vemos como Breogán se cambiou a marcaxe. Quen defenda Ricardo Aldrey agora é Manel Sánchez, cando Alberto Valde acaba de conseguir 2 puntos para Clesa, que colocan o marcador nun 11-10 os 5 minutos de partido. Curtis Berry, con el Alberto Valde, pelexando, buscando sitio dentro da zona. Rutibus e Bosch, intento triple, rebote para Labodrama. Rápido Manolo Aller no contraataque, xógase asistencia para Valde, tocou Berry, balón para Clesa. Non están sendo bons técnicamente estes primeiros compases de partido. Levamos algo máis de 5 minutos, 11-10 no marcador, un punto arriba Leite Río Breogán. Os dous equipos están xogando un pouco como de tanteo. Chama a atención fundamentalmente por parte do conxunto lucense que os homes de fora do perímetro non conseguiron ni un só punto. Os 11 puntos conseguiron os 9 Rudy Goods e 2 Román Carbajo. Mentres tanto, o lanzamento de Labodrama non entrou, rebote para Carbajo, contraataque agora levado por Manel Sánchez, non entra. A piques de recuperar o aleiro lucense, pero Cardaldas dá o balón favorable a Clesa Ferrol. Problemas para Manolo Aller, que se atopa nunha esquina do campo. Está con el Manel Sánchez, parece que o escolta. Aí o teñen de Clesa Ferrol, recibiu un golpe na boca. Polo de agora o partido está descorrindo por uns cauces de auténtica deportividade. Lembremos co último partido celebrado, aí está a repetición da xogada, como Manel Sánchez impacta no rostro de Manolo Aller, un Manolo Aller que aí o teñen incorporándose de novo ao xogo. Dicíamos que no último partido celebrado en Sarria houbera os en máis e os en menos entre os xogadores, sobre todo entre Curtis Berry e Alberto Valde. Xogando xa Manolo Aller diante del Manuel Sánchez. Anicet Labodrama hacia adentro, foiselle o balón. Os colexiados sinalan banda favorable a Clesa. Vai a sacar Alberto Valde. Ricardo Aldrey mantén Tinsí defensa individual no seu equipo. A piques de perder, rouba finalmente ese balón Manel Sánchez, anticipouse ben Rudy Goods metendo a mao a Anicet Labodrama e recuperou Leite Río Breogán, que xoga por mediación de Curtis Berry. Román Carbajo, Sánchez, Bosch, Curtis Berry hacia adentro, falta sinala o señor Cardalda a Alberto Abalde. A primeira falta de Abalde, leva 4 de equipo o conxunto de Clesa, por outras 4, aí ten a repetición que leva tamén Leite Río Breogán. Sacará de banda, aí o teñen Manel Sánchez, Manel Bosch,
O partido, como dicía o noso compañeiro Ovidio González, non ten ritmo. Novo erro no lanzamento, esta vez de Manel Sánchez, contraataque de Clesa, 3 contra 2. Foise o balón das mans prácticamente a Manol ayer e recuperou o Breogán. Pode que os equipos acusen a viaxe. Chegaron prácticamente media hora antes de que comenzara o partido. A fase de quecemento non foi boa, e dai que nestos primeiros minutos do partido os xogadores estén sin ritmo dentro da cancha. Xogando a Nicel Labodrama, balón para Aldrey, fintou perfectamente, canasta. Os dous primeiros puntos de Ricardo Aldrey, que colocan o marcador nun 12-11 favorable a Clesa. Xogando xa Leite Río Breogán, a piques de perder Berri, lanzamento lonxano de Gus, canasta. Ten que ser Gus quen meta as canastas no seu equipo, facía moito tempo que non conseguía unha canasta. Breogán, quen a conseguiu agora foi Manol ayer, unha bonita canasta, os seus dous primeiros puntos, o marcador polo tanto mantense un arriba Clesa Ferrol. E xogando Manel Bosch, balón interior a Berri, faise sitio Berri, falta. Falta, pensamos que de Alberto Abalde, efectivamente Martínez Santa indica a falta de Abalde. Aí está a repetición, será a segunda falta do xogador vigués afincado en Ferrol. Dous tiros para Curtis Berry, que anota o primeiro, o seu primeiro punto. Empata o partido a 14 a falta de 12-16. Tamén entrou o segundo, un punto arriba. Leite Río Breogán xogando Ricardo Aldrey. Saiu Román Carbajo na axuda. Aí o ven diante de Aldrey, emparellados Alberto Abalde con Manel Bosch. Labodrama, amaga, levántase, hai falta. De Rudy Puig. Falta persoal de Rudy Puig. A segunda, aí está Tinsi, que non está moi conforme ca decisión do señor Cardalda. El lanzamento de tiro libres para Niset Labodrama. Anotou o Labodrama, punto número 5 na súa conta, empate a 15 no marcador, cando levamos 8 minutos de partido. Agora a ventaxa do Clesa de un punto, 16-15, e fixen vostedes que tanteo tan baixo, en 9 minutos anotáronse 31 puntos en total. Robou Ricardo Aldrey aí un balón a Rudy Puig, cando intentaba facer un reverso, xogando o propio Aldrey agora en ataque para Clesa. Schlegel, lanzamento exterior, balón ao ferro, rebote para Rudy Puig. E creemos que alguén debería pedir un tempo morto, porque hai que poñer algo de orden nos dous equipos. Sigue o contraste, os homes de fora non marcan, tampouco ayer, que leva 2 puntos, e Schlegel 4, se están lucindo moito neste partido. Aí houve falta sobre Goods, aí viron o amago de Berry, que se levantou, me preferiu meter o balón dentro da zona a Rudy Goods. Isto valou para que Schlegel cometese a súa segunda falta persoal nesa acción que ven aí repetida. Haberá lanzamentos para Rudy Puig. Non entrou no seu primeiro intento. Leva 11 puntos anotados Rudy Puig, 2 leva Berry e 2 Carbajo por parte de Breogán. Punto número 12 agora para Breogán, empata 16. Abalde no contraataque, chegou o Labodrama e conseguiu 2 novos puntos para Clesa. Aí teñen o marcador, 18-16, 2 arriba para o conxunto de Ferrol. Bonita canasta de Carbajo,
Aldrei amaga o lanzamento de 3 puntos, deixa para Manolo Aller. Este lanza moi mal, o tiro de Manolo Aller e falta persoal de Curtis Berry. Que por certo estivo algo mal educado nesa acción que a mellor poden ver ahora repetida, nese amago de manotazo colexiado, levantar a mao, a acción en falta era clara. Algo protestones os americanos do conxunto lucense, xa sacou Clesa, Ricardo Aldrei, aí houbo pasos claros de Aldrei, os colexiados non sinalan nada. Rebote ofensivo para Schlegel, que embarullado está este partido, non entra, e rebote defensivo agora para Rudy Goods. Moi lento Leite Río Breogán, xogando Manel Sánchez, que non leva anotado ni un punto. Estamos no Ecuador desta primeira metade, tampouco entrou esa bandexa de Sánchez, e tampouco houve entendimento entre Aller e Aldrei. Repetimos, alguén debería de pedir un tempo morto porque isto é un corre-rúas. Faltan 10 minutos xustos para o descanso, empate a 18 puntos. Aí está Tinsi indicando xogada a Manel Bosch. Curtis Berry, Carbajo tentou xogar con Manel Sánchez, recupera o propio Manel, lanzamento de 3, moi pasado, Berry, rebote ofensivo, e agora si anotou 2 puntos Curtis Berry, 4 na súa conta. Xogando Ricardo Aldrei, houve falta persoal de Manel Bosch, será a segunda falta, a sétima de equipo de Leite Río Breogán. A partir de agora verá pois 1+1. Leva 2 Bosch, 2 Berry, 2 Goods, unha Carbajo, ninguna Manel Sánchez, mentres que o conxunto do Clesa leva cometía 6 faltas, 2 a balde, 2 tamén Schlegel, 1 Aller e 1 Labodrama. Os colexiados indicaron banda cando Ricardo Aldrei estaba lanzando. Agora que non fixo Manolo Aller, novo erro do escolta de Ferrol. Manel Bosch hasta a cociña, canasta. Veo ben pasillo agora Manel Bosch, a ver se o partido se anima, colle un pouco máis de rapidez nas súas accións. Cando agora houve un novo fallo no pase de Labodrama, Manel Sánchez, e falta persoal de Labodrama. Haberá banda para Leite Río Breogán. Tamén esta é a sétima de equipo de Clesa Ferrol. Emparellamento en mal xogo, emparellamento en erros, tamén emparellamento en faltas persoais. E falando de erros, Manel Sánchez tardou máis de 5 segundos, xa sacou Clesa, que si sacou rápido. Schlegel consigue o seu punto número 6, 22-20. Protestas dos xogadores lucenses. A Cardalda, xogando Manel Sánchez, balón para Curtis Berry, Román Carbajo, houve falta de Schlegel, a terceira. Aí está Martínez Anta indicando a falta de Michael Schlegel, e haberá lanzamentos de 1+1 para o conxunto de Breogán. Faltan 8 minutos e medio para chegar ao descanso, 22-20. 2 arriba que pode aumentar Román Carbajo, así o fai, 5 puntos. Román Carbajo. E seguimos insistindo na seca anotadora de Sánchez e de Berry. E non hai movimentos no banco que fagan intuir un troco no conxunto lucense. Anotou tamén Carbajo o segundo lanzamento, xa está xogando Clesa Ferrol por mediación de Mike Schlegel. Reverso de Schlegel non entra, e o rebote defensivo para Rudy Goods. Sacando rápido o balón, o lanzamento de triple canasta. Estrenouse Sánchez, o seu casilleiro e faino con un triple, o primeiro triple do partido. O segundo intento de Manel, o primeiro ni siquiera tocou o aro, e o marcador a 27-20.
Máxima diferencia do partido favorable a Leche Río Breogán cando hai tempo morto solicitado polo adestrador de Clesa, Javier Casero. Un tempo morto a falta de 7 minutos 56 segundos para o descanso cun marcador de 27-20. Logo da triple anotada por Manel Sánchez, a primeira que se consigue neste encontro por parte de Breogán. Intentouno por 2 veces, aí teñe Manel Sánchez. Unha vez lanzara Manel Bosch. Por parte de Clesa, 2 intentos, un de Ricardo Aldrei e outro de Manol Aller, que non resultaron efectivos. A diferencia no marcador de 7 puntos a prol do Leite Río Breogán, quizás habría que centrala no traballo que está facendo Rudy Bus, que sin estar facendo nada do outro mundo, leva anotados 12 puntos, máximo anotador do partido tamén do seu equipo, 12 de 27 que anotou Breogán, conseguiu Goods e atrapou 8 rebotes, 4 en defensa e 4 en ataque. Sen lugar a dúbidas, o mellor xogador do conxunto de Tinxi, que non fixo trocos no seu quinteto, tampouco ningún troco por parte de Clesa Ferrol, así pois continúan os mesmos 10 homes sobre a cancha. Manol Aller con Ricardo Aldrei, Alberto Valde, moi lento o Clesa nos movimentos de ataque. De novo Manol Aller con el Sánchez, lanzamento de 2 puntos, rebote para Rudy Bus. Non está coordinado Clesa nos seus ataques. Que balón acaba de meter Manel Sánchez para Carbajo. 2 puntos para Román Carbajo, 8 na súa conta. E atención a Breogán, que se foi de 9, 29-20 a falta de 7 minutos e medio para o descanso. Labodrama, lanzamento de Anicel Labodrama, novo rebote para Breogán. Ricardo Aldrei ca bola, Labodrama, lanzamento corto, Schlegel pelea, recolle o propio Schlegel, volve a fallar. Que partido máis malo. Manel Sánchez, fallou Manel para non ser menos. Ricardo Aldrei, Labodrama, Aldrei, lanzamento lateral deste, rebote para, íbamos a decir para quen, finalmente atrapou no Curtis Berry. O partido dos despropósitos parece que está sendo este. Non hai decisión nos xogadores. Aí ven a Berry ahora parado no medio da cancha co balón sen saber que facer con el. Saliu finalmente para Manel Bosch. Goods tratando de facerse un sitio, non entra. Rebote para Román Carbajo, cae polo chan. Manel Sánchez saca fora para Berry, o lanzamento vai a ser de 3, canasta. Canasta de Berry, atención que o Breogán ponse 12 puntos arriba, 32-20 a falta de 6 minutos e haberá troco nos dous equipos. A Valde, Manol Aller, tocou en principio Manel Sánchez e cambio nos dous conxuntos. Salta por parte de Leite Río Breogán Juan Fragarrido por Rudy Bus, e por parte de Clesa foi ao banco un desafortunado Mike Schlegel e saltou a pista Valentín Ruano. Schlegel, que é o máximo anotador do seu equipo no que vai de liga, conseguiu 6 puntos nesta primeira metade e 3 rebotes, 2 en defensa e 1 en ataque. Anotou Ruano na primeira acción de ataque. Manel Bosch, foise de Ricardo Aldrei, buscar o pasado, canasta. Ricardo Aldrei vai secar o aro, fallou unha bandexa Ricardo Aldrei, xogando Breogán por medio de Bosch. Carbajo, novo corte de balón por parte de Clesa. Ricardo Aldrei vai só, busca acción individual, gancho, Ricardo, balón para Valde, canasta. 4 puntos Alberto Valde, marcador 34-24, 5 minutos para irnos ao descanso e o Clesa que prepara un novo cambio. Entrará Piñeiro, imaginamos, por Ricardo Aldrei. Curtis Berry, acción individual, novo erro,
E os colexiados acaban de indicarlle técnica a Curtis Berry. Martínez Zanta acaba de indicarlle unha técnica a Curtis Berry que supón a súa terceira falta. Aí está a acción. As protestas de Curtis Berry e a técnica para este xogador. Levaba a Berry buscando a técnica bastante tempo. E ademais, como o colexiado Martínez Zanta xa tivera na zona breoganista unha pequena refrega con el. Como se soe decir, estaba esperando que a escopeta preparada. A mínima caeulle a técnica. A Berry non anotou Manolo Oller o primeiro lanzamento, tampouco o segundo, e o rebote, como non, para Rudy Goods, un home que leva capturado 6 rebotes en defensa, 4 en ataque, 10 rebotes, mentres hai canasta de Manel Sánchez. Un Rudy Goods que acaba de volver a pista en sustitución de Curtis Berry. 36-24, 12 arriba para Breogán. Piñeiro con Manolo Oller, busca o bloqueo de Labodrama, asistencia, iba para Valentín Ruano, e o que fixo Manolo Oller foi darlle o balón, entregarlle o balón a Manel Bosch. Houbo falta persoal de Manolo Oller, aí teñen a repetición. A segunda de Manolo Oller. Javier Casero decide cambiar o escolta de Ponferrada. Saltará a cancha Miguel Juane. Non dá permiso Cardalda para o troco, haberá que esperar. Ayer retírase cunha curta bagaxe o banquiño, leva 2 puntos e un rebote defensivo, sen lugar a dúbidas. Non é a bagaxe normal dun xogador da clase que a tesoura Manolo Oller. Anotou Manel Bosch o seu punto número 5, 37-24, 13 puntos arriba Leite Río Breogán, 14 agora, logo desta novo tiro libre anotado polo base do conxunto lucense. Miguel Piñeiro con Manolo Oller, máis agresiva agora a defensa de Breogán. Manolo Oller xogas unha triple, canasta. A primeira triple que anota o Clesa. 38-27, 11 arriba para Breogán. E Martínez Zanta acaba de indicar falta persoal en ataque de Rudy Bush. A terceira. E como Gus non cambie de cara e de xestos, pode ver unha técnica. Vamos ver a repetición. Aí se lle pitou a falta no bloqueo a Rudy Goods. Os dous norteamericanos do equipo lucense, Curtis Berry e Goods, con 3 faltas persoais. 3 ten tamén Schlegel, que está no banco. Agora se produce o troco, vaise a cancha Alberto Abalde, vaise ao banco, perdón, Alberto Abalde, saltou Miguel Juane na súa sustitución. Así pois, o quinteto formado do Clesa nestes momentos, formado por Piñeiro, que leva o balón, Labodrama, Juane, Manolo Oller e Ruano. Conseguiu canasta Anicet Labodrama, marcadora 38-29. Volveuse Javier Casero atrás na súa decisión de cambiar a Manolo Oller logo de conseguir unha canasta de 3 puntos. O sacrificado foi Alberto Abalde. Curtis Berry agora defendido por Anicet Labodrama. Houbo falta de Labodrama, pode caer unha técnica a Tinsi. A terceira de Labodrama. E haberá agora quen protesta é Javier Casero. Aí o teñen o árbitro principal, Cardalda. E haberá lanzamentos. Aí está a repetición da xogada anterior. O lanzamento de Berry, a falta de Labodrama, e agora lanzamentos, 2 tiros libres para Curtis Berry. Corto o primeiro. Os árbitros, xa falamos dos árbitros nos 2 partidos anteriores, fixemos a promesa de non falar máis deles e non o vamos a facer, porque agora nese lanzamento de Curtis Berry non se enteraron do que habían pitado eran 2 tiros libres
coller o rebote Clesa Ferrol e o árbitro auxiliar, señor Martínez Anta, mandaba a seguir o xogo. En fin, prometemos que non vamos a falar absolutamente nada da parella arbitral. Reboteou perfectamente Berri ese lanzamento triple que non entrou de Manolo Aller, xogando Manel Sánchez. Manel Bos defendido por Piñeiro. Manteñen os dous equipos as defensas individuais. Perfecta asistencia de Berri para Sánchez, canasta. Punto número 7 de Manel Sánchez, 41-29, rápido contraataque. Tense que frenar Miguel Juanes, Ruano, canasta. O partido polo menos parece que cobra en vivacidade, que se centran un pouco máis os dous equipos. Cando menos esperemos non presenciar tantos erros como os que vimos nos primeiros 12 minutos de partido. Román Carbajo, Manel Sánchez, o lanzamento é de 3, non había clara posición para o lanzamento, non tivo maiores problemas ayer para facerse co rebote. Reclaman pé os xogadores e o banco breoganista, non sinala nada os colexiados e canasta de Labodrama. E atención a ver que indican os colexiados. Tempo morto solicitado por Javier Casero. Foi o punto número 12 de Anicet Labodrama. Restan 2 minutos 22 segundos para o descanso e o marcador 41-33, 8 arriba para Breogán. Aí está Javier Casero, que solicitara o primeiro tempo morto cando o marcador estaba nun 27-20 favorable ao conxunto de Lugo a falta de 7 minutos e 56 segundos. Esperemos que lle dé un pouco máis de sorte que antes. Decimos esperemos porque antes solicitou tempo morto e o certo foi que o Leite Río Breogán lle endosou o Clesa un parcial de 7-0, que pasou o marcador dun 27-20 a un 34-20 de 7 puntos que tiña cando solicitou tempo morto Javier Casero. Pasaron a ser 14 de diferencia favorables ao conxunto lucense. O marcador agora a falta de 2-22, 41-33, 8 arriba Leite Río Breogán. Rematou o tempo morto de Javier Casero, sacando xa o conxunto de Lugo. Miguel Piñeiro presiona en toda a pista a Bos. Manel Sánchez, agora quen defende a Curtis Berry logo de que se sentara a Valde e Miguel Juane. Aí está Berry gañando posición a Miguel Juane, canasta de Curtis Berry, punto número 9. Manolo Aller, Piñeiro, Valentín Ruano, balón para Labodrama, este con Manolo Aller. Non entrou o lanzamento de Manolo Aller. Xogando Sánchez, é de 3, corto, rebote para o propio Manel Sánchez. Recupera Juane e agora falta persoal de Manel. Que embarullado está este partido. A primeira de Manel Sánchez. E o conxunto de Lugo, que sí, está máis listo a hora do rebote, está capturando moitos máis rebotes que Clesa, sobre todo en ataque. Todos os balóns largos, todos os rebotes largos son para o conxunto de Tinsi. 1+1 para Juane, anotou Miguel Juane o primeiro lanzamento, 43-34. E agora 43-35. Siempre as diferencias favorables a Breogán. Decir que esa diferencia de rebote se traduce en cifras: 21 no total do Leite Río Breogán, 9 no total do Clesa Ferrol. Unha diferencia bastante abrumadora entre os dous equipos. Anotou agora canasta Román Carbajo, 45-35. Estamos a piques de entrar no último minuto do partido. Xogada individual de Juane que non entra e hai falta de Juan Garrido. A primeira de Garrido. Habrá dos lanzamentos para Miguel Juane. Aí está Cardalda indicando acción.
Anotou Juane. Punto número 3 para o xogador de Clesa. Novo punto para Miguel Juane. Marcador 45-37. A diferencia que se mantén entre os 8 e 10 puntos favorables sempre a Leche Río Breogán. Erro agora, non se entenderon. Berry e Vos. Manolo Aller acaba de conseguir 2 novos puntos para Clesa Ferrol. 45-39 a falta de 40 segundos. Menos de 40 segundos, aí teñen o tempo que resta. Rebote para Manolo Aller. Falta persoal de Manel Bosch, a terceira. Solicitou tempo morto Tinxi a falta de 31 segundos para a conclusión desta primeira metade, con un marcador de 45-39 e lanzamentos de 1+1 favorables a Clesa Ferrol. Andivo máis fino Clesa nesta reta final da primeira metade. Surtiu efecto tempo morto solicitado por Javier Casero. E si nos primeiros 15 minutos da primeira metade o equipo menos malo, non o mellor, o menos malo fora o Leite Río Breogán, nestes últimos compases estáse demostrando ou estáse amosando un pouco máis fino, un pouco menos fallón o conxunto ferrolán. Aí viron antes a última canasta anotada por Manolo Aller, que leva un total de 7 puntos na súa conta particular. Rematou o tempo morto de Tinsi. E haberá lanzamentos para Manolo Aller. 31 segundos para que finalice a primeira parte. Houve un cambio no conxunto de Lugo e Javier Casero acaba de indicar acaba de pedir tempo morto. Sería o terceiro tempo morto, se llo dan. Será o terceiro tempo morto solicitado. Será o terceiro tempo morto solicitado por Javier Casero. Pediu o Clesa o primeiro tempo morto no minuto 13 con 27-20. O segundo tempo morto pediu no 18 con 41-33. Breogán solicitou tempo morto hai agora escasos segundos e agora Javier Casero solicita o seu terceiro tempo morto. Se ve que lle deberon de anotar o Leite Río Breogán un tempo morto do Clesa, cando a mesa indicara claramente os 2 tempos mortos anteriores como do conxunto ferrolán. En este tempo producíronse cambios. Entrou Sacedo por parte no conxunto de Lugo, entrou Loureiro, José Loureiro, no equipo de Ferrol. Anotou Manolo Aller o primeiro lanzamento de tiro libre. Tamén o segundo, 9 puntos para Manolo Aller, 45-41, 4 arriba para Breogán. Vemos como José Loureiro, o junior, toma Ruti Bus. Miguel Juan está con Antonio Sacedo. A piques de robar Manolo Aller. Balón a banda para Breogán. 16 segundos para o termo da primeira parte. Manel Bosch. Sánchez. Que ben fitou Manel Sánchez. Que ben fitou Manel Sánchez. Canasta para Sánchez. 2 segundos. Lanzamento triple de Manolo Aller. Ainda que entrara non valía. Final da primeira parte co resultado de Leite Río Breogán 47, Clesa Ferrol 40. En que o Clesa acaba de convertirse no primeiro club, mellor dito, o AR, o primeiro club de España que se convirte en que pasa a ser unha sociedade anónima. Queremos que Juan Fernández nos explique como está isto, que foi o que firmou esta mañá con representantes da marca, da firma patrocinadora de Clesa Ferrol. Bueno,
Neste intre non está nada firmado, está todo pergreñado e listo para firmar. O Clesa Ferrol o ano que ven será un equipo distinto e o club que rija os destinos deste equipo será unha sociedade anónima, eso está claro. Está xa a escritura feita, falta levala ante notario, falta pergreñar os porcentaxes que vai a levar cada unha das persoas físicas e das persoas jurídicas que compoñen esta sociedade anónima, e será unha sociedade de xestión que xestione as actividades de un club de baloncesto profesional. Iso é o que estamos a facer e que vamos a facer ao largo deste mes e do que ven. Previo paso para todo elo é a conformidade en asamblea extraordinaria dos propios socios que hoxe compoñen o Club Baloncesto Ferrol. Iso que lle queríamos preguntar a Juan Fernández, cal vai ser o papel da masa social nesta sociedade anónima que vai ser Clesa? É posible que unha participación ou é posible que simplemente o papel de abonado ou de aficionado a aplaudir ou a silbar os xogadores na cancha en función do que les fagan. Pero tamén é posible unha participación importante da masa social se é que nesa asamblea se descubre, para a sorpresa miña, que verdadeiramente hai xente en Ferrol que quere participar no club xa non como socio, senón tamén como socio nesa sociedade anónima na que eu teño moita confianza e creo que ademais é anticiparse no deporte profesional en España uns cuantos anos ao que vai a ser a realidade dentro de 4 ou 5 anos. Juan Fernández pensa que o futuro do básquet está no que el vai a intentar facer ou que xa ten prácticamente feito co OAR. Non é que crea que é o futuro do básquet, eu coido que é o futuro, sinceramente, de todos os clubs profesionales que se dediquen a calquera actividade deportiva. E, ademais, entendo que a nova lei que vai a salir, según eu teño entendido, polo propio Consello Superior de Deportes, vai a contemplar esta posibilidad. Disgregar xa dunha vez por todas o que é deporte de base, deporte federado, deporte de formación, do deporte profesional, que é outra cousa e que como tal ten que defenderse dentro dunha legislación vixente desde o punto de vista social, seguridade social ou o que sea, desde o punto de vista retributivo con Hacienda, etcétera, etcétera. Non se pode ser con estrutura amateur ter que cumprir todas as obrigas que hoxe ten a administración española para con calquer club. Isto é imposible, polo tanto eu sei que a nova lei contempla en gran parte isto. Falta un ano para que saia, vai a salir, eu coido que despois do Seulo 88, e polo tanto eu que quero é anticiparme un pouco para ir por diante. Gracias, Juan Fernández, que se cumplen os teus desexos e que o Clesa vaya para arriba. Así pois, quinteto inicial do Leite Río Breogán, tamén os mesmos homes do Clesa, salvo Miguel Juane, que salta a cancha en sustitución de Alberto Abalde, que o fixera ao comenzo do partido. Saltarán Rudy Bush e Aniset Labodrama. Martínez Anta, balón ao aire, tocou Bush, tocou despois Labodrama, primeiro balón para Clesa, Ricardo Aldrey buscando a Labodrama, pintou Aniset Labodrama, 2 puntos. 14 puntos para Labodrama, 47-43. Encurtou diferencias no primeiro ataque Clesa Ferrol. Curtis Berry no poste baixo, pasouse no lanzamento, el mesmo recupera o rebote e anota 2 novos puntos. Juan, ese lanzamento é de 3, balón directamente fora. Continúa conseguindo Leite Río Breogán os seus puntos logo de acadar o rebote ofensivo. Conseguiu un total de 20 rebotes na primeira metade por 10 do Clesa Ferrol. Roubou agora Manolo Ayer ese balón a Schlegel, canasta. O punto número 8 de Schlegel, 49-45, cando se leva consumido o primeiro minuto desta segunda metade. Curtis Berry, interior para Carbajo, lanzamento, taponou Labodrama e como sempre o rebote para os homes de Breogán. Nesta ocasión foi para Rudy Bush, anotou 2 puntos. A clave desta momentánea victoria do conxunto lucense está no rebote. Schlegel para Juane, de novo Labodrama aí peleando con Rudy Bush, rebote como non para o propio Bush, o balón que lle pega na espalda a Manolo Ayer. Juane deixa para Labodrama, lanzamento
amagou o Laborama, houve 3 segundos dentro da zona dos xogadores do Clesa. Schlegel e Juan estaban dormindo na zona. Sinalouna Martínez Anta, xa está xogando Manel Bosch, Curtis Berry, diante del Juane. Román Carbajo. Bosch, balón interior a Guts. Evita a Labodrama e a Schlegel, consigo o seu punto número 16. 2 minutos da segunda metade, 53-45. De novo 8 arriba para Breogán, con moito máis poder debaixo dos aros que o Clesa. Aí está Labodrama, meteu a man Manel Bosch, será a cuarta do base lucense, e inmediatamente Tinsi mandou quentar a Marcos Carbonell. Balón a banda para Juanes. Manolo Aller busca a penetración e falta persoal de Sánchez, a segunda. E 2 lanzamentos para Manolo Aller. Aí está a repetición, a penetración de Manolo Aller e a falta de Manel Sánchez. Anotou ayer os 2 lanzamentos, leva 11 puntos Manolo Aller, xa está xogando Manel Sánchez diante del Aller. Guts, balón interior que iba a Berry, cortou no Schlegel, rápido Manolo Aller no contraataque, non entra, palmeou pa fora Rudy Guts, pero o balón caeu nas mãos a Ricardo Aldrey. Labodrama, Juane, non entra o lanzamento de Juane, rebote unha vez máis defensivo para Rudy Guts. 3 minutos da segunda metade, 53-47. Xogando Manel Bosch, presionado por Ricardo Aldrey. Berry, lanzamento lonxano que non entra, e rebote defensivo para Anicet Labodrama. Pois Ricardo Aldrey, asistencia perfecta para Schlegel. 2 puntos para Max Schlegel, leva 10 en total. 6 deles anotan na primeira parte, ten a repetición, asistencia de Ricardo Aldrey, 2 puntos de Schlegel. Rudy Guts para Curtis Berry. Manel Sánchez, vaise liña de fondo, taponou Miguel Juane con falta persoal. A primeira de Juane, habrá cambio en Breogán. Aí está a repetición, como gañación aí Manel Sánchez perfectamente a liña de fondo. E aí está Marcos Carbonell, que saltará a pista por Manel Bosch, que se vai con 4 faltas. O xogo está detido, xa ven vostedes, a Manel Sánchez, que estaba dándose un botín, xa o fixo, reincorpora o xogo e vai a dispoñer de lanzamentos de 2 tiros libres. Un punto para Manel. Jugando Manolo Aller, Schlegel, Aldrey, falta persoal de Carbonell. A primeira. Marcador 54-49, 5 puntos de diferencia favorables a Breogán cando xoga Ricardo Aldrey. Balón interior. A ver que pitou Cardalga. Falta persoal do xogador número 14 de Carbonell. A segunda. Está frío Carbonell, dai que cometa 2 faltas seguidos sobre un home tan escurridizo como Ricardo Aldrey, xogando Juane, canasta.
Canasta de Juane, o punto número 6. Os dos primeiros puntos da primeira metade, os outros 4 conseguiron nos primeiros 20 minutos en lanzamentos de tiros libres. Xogando Berry. Carbonell, asistencia perfecta. Sánchez taponou Labodrama. O balón para Manolo Aller. Schlegel non entra. O rebote defensivo para Berry. Corta Labodrama. Agora que mete balón longo é o Clesa para Schlegel. Canasta. Perfecta asistencia de Aldrey a Manolo Aller. Deste o pase, queremos decir, de Aldrey a Aller e asistencia deste a Schlegel. Houbo tempo morto solicitado por Tinsi. O marcador está nun 54-53, un punto arriba para Breogán, que nos primeiros compases desta segunda parte chegou a ter unha diferencia de 8 puntos. Aí está a repetición da bandexa que fallou Schlegel, aínda que despois protestase os colexiados que houbo falta persoal. Foi claro o erro de Schlegel, o novo erro de Breogán e a canasta que agora sí conseguiu Mike Schlegel, que suponía o punto número 53 para Clesa Ferrol. Sacará de canasta, de debaixo da canasta, para ser máis exacto, conxunto lucense. Se o fixo Berry agora sobre Sánchez, defendido por Manolo Aller. Berry, Carbonell. Carbajo agora quen recibe. Balón a Goods, a piques de perder, faise sitio Goods, reverso que non entra, pelexase por ese balón. Con acción para Aldrey e pítase a terceira falta persoal a Marcos Carbonell. Cardalda chamando a Carbonell. Aí están vendo a repetición esa acción, esa pelexa por ese balón entre Carbonell e Ricardo Aldrey. Seguen as protestas do Breogán ao colexiado Cardalda e o conxunto do Tinsi, que ten a Manel Bos con 4 e a Carbonell con 3. Os dous bases do equipo cando xoga Manolo Aller. Busca a penetración, lanzamento pasado, rebote para Carbajo. Curtis Berry busca a Rudy Gus, tiña a Manel Sánchez ao seu lado, comprometeu esa bola que roubou perfectamente Aldrey. Pase deste a Juane, o balón agora para Berry, intenta xogada individual, vale esa canasta e falta de Labodrama di Cardalda diante das protestas do banco Ferrolán. Atención que a cuarta falta persoal da Nisette Labodrama. Ten outro americano Schlegel con 3. Aí está a repetición e habrá tiro adicional para Curtis Berry. Anotou Berry, punto número 14, aí está o marcador, 57-53, de novo o Breogán, que toma diferencias de 4 puntos, xogando Aldrey, buscando a Labodrama, lanzamento deste, taponou Rudy Bush. Balón para Sánchez, é de 3 o lanzamento, canasta. Primeira triple anotada na segunda parte por o especialista, como non, Manel Sánchez. A segunda triple que consigue lanzamento de Juane de 3 puntos. Rebote para Breogán. Curtis Berry, lanzamento con canasta. E o marcador está mal. O marcador indica 70-55. A ver que pasa, están as protestas na mesa, segue o xogo, vai a lío.
Lanzamiento de Manolo Ayer, corto, balón directamente fuera. Ahí está el marcador, 60-55. Esto está mal. A canasta anotouse, pensamos que a Clesa en vez de a Breogán. Hai tempo morto solicitado por o conxunto de Clesa Ferrol. Está o árbitro principal, señor Cardalda, falando coa mesa e dice ao delegado de Clesa Ferrol, Juan Roca, que se sente. Ese marcador está mal tal e como está, según as nosas anotacións, é 60-53, 60 Leite Río Breogán 53, Clesa Ferrol non 55. Supoño que estarán sumando, creemos, insistimos, que son 53. A mesa di que queda así. A mesa di que queda así o marcador. Continúan as protestas. Aquí cada un tira por seu lado. A mesa, o banco do Leite Río Breogán dice que é 62-53. A mesa 60-55, según as nosas notas é 60-53. Agora falta por saber quen terá ou quen non terá razón. Era o que faltaba para que se complicara un pouco máis este partido. Subiron 2 puntos máis a conta do conxunto lucense, 62, agora é 62-55. Según as nosas contas, o marcador tiña que estar nun 61-53. Seguen as protestas. Aí está o árbitro principal, señor Cardalda. Ao final arreglouse todo e o marcador quedou nun 62-53, 9 puntos favorables a Breogán. Cando xoga o conxunto lucense por medio de Curtis Berry, lanzamento moi forzado, rebote que cae nas mans de Aldrey, 2 contra 1, Aldrey, Manolo Ayer, e falta persoal de Curtis Berry. A cuarta. Haberá 2 lanzamientos para Manolo Ayer. Ahí está a repetición da clara falta cometida por Curtis Berry. A cuarta. Anotó Manolo Ayer. Punto número 12 na súa conta. Saíose prácticamente de dentro o segundo lanzamento, rebote para Rudy Bull, jugando Carbajo, Carbonell. Rudy Bull. Con el Labodrama. Canasta de Rudy Bull. Hay que lembrar que Aniseu Labodrama ten 4 faltas. Manolo Ayer, Labodrama, canasta de Labodrama e falta persoal de Carbajo. A segunda.
Hai troco no Leite Río Breogán, retírase Curtis Berry, salta Salcedo a cancha, tamén troco no Clesa, salta Ruano a pista en sustitución de Juane. Berry retírase con 4 faltas e 17 puntos na súa conta. Un total tamén de 9 rebotes para Berry. El Avodrama anotou o lanzamento adicional que coloca un marcador 74-57. Habrá que estar atentos a partir de agora no que se refire ao marcador. Jogando Carbonell, meteu a man por detrás Ricardo Aldrey e houve falta persoal. Aí o teñen de Ricardo Aldrey, indicada por ese home por Cardalda. E a primeira de Aldrey. Lanzamento de Manel, rebote para Schlegel. Aldrey busca rapidez agora nas accións ofensivas. O Clesa quedouse corta a bandexa de Ricardo Aldrey. Carbonell, asistencia para Salcedo, que ven agora Breogán os 2 primeiros puntos de Antonio Salcedo. E a falta de 11 minutos e medio pro descanso, anota Schlegel unha canasta triple, 15 puntos na súa conta, marcador de 66-60. Xogando Marcos Carbonell, defendido por Aldrey. Salcedo con Ruano, houbo segundos, 3 segundos, zona que sinala o auxiliar a Rudy Goods. Xa sacou Clesa xogando o balón Ricardo Aldrey. Busca Schlegel. Con el Carbajo, Schlegel vai hacia a zona, érguese canasta. Despertou Schlegel, 17 puntos, achega o seu equipo a 4 puntos, 9 minutos da segunda metade xogados, 66-62. Xogando Leite Río Breogán por mediación do seu base Marcos Carbonell, corta a zona, quedase frenado, ten que sacar fora para Sánchez, amaga 2 lanzamentos, tira finalmente canasta de 2 puntos. Ricardo Aldrey, liña de fondo, bandexa, agora sí, conseguiu Aldrey anotar. 68-64, 4 arriba para Breogán, que xoga por medio de Carbonell. Salcedo, indicaron os colexiados de novo 3 segundos dentro da zona de Breogán. Schlegel saca para Manolo Ayer. Acción individual de Manolo Ayer, que pedrada acaba de lanzar. Carbonell, Carbajo, tocou Ruano, e a ver que indica o colexiado. Falta de Carbonell, a cuarta falta de Marcos Carbonell. Lanzamentos de 1+1 a esta repetición. Houbo cambio no conxunto de Lugo, saltou a cancha Juanfra Garrido e Curtis Berry por Salcedo e Carbajo. Anotou Ruano o primeiro lanzamento. Tamén o segundo, 6 puntos para Valentín Ruano e o marcador 68-66. A 2 puntos acaba de colocarse Teresa Ferrol. Xogando Curtis Berry para Sánchez. Balón interior a Goods, que busca sitio na zona, consigue nun reverso a canasta o seu punto número 20. Gran partido de Rudy Goods, sen lugar a dúbidas o mellor home hoxe sobre o parqué do Pazo Deportes de Pontevedra. Aí houve falta persoal de Rudy Goods, será a cuarta falta do xogador norteamericano de Leite Río Breogán. Atención a Breogán, que ten a Vos con 4, a Berry con 4, a Carbonell con 4 e a Rudy Bus tamén con 4. Aí está a repetición da falta da
Última falta personal cometida por Rudy Bush. Lanzamentos para Anisete Labodrama. Anota o primeiro lanzamento, 18 puntos para Labodrama. Un home que tamén está con 4 faltas no Clesa Ferrol. Anotou o segundo lanzamento Labodrama, 19 puntos. De novo, mínima diferencia favorable ao conxunto de Lugo, 70-68. Pressing de Clesa en media pista. Manolo Aller está con Manel Sánchez. Aí está Regel con Curtis Berry. Manel Sánchez buscando, como non, a Rudy Bush. 5 segundos. 5 segundos. Acaba de indicar Martínez Santa a Rudy Bush. Un Rudy Goods que, mentres ven aí a Casero que solicitou troco, hai trocos nos dous equipos. Dicíamos, Rudy Goods leva anotados 20 puntos, máximo anotador do partido, e capturados 16 rebotes, 11 deles en defensa e 5 en ataque. Entrou no Clesa Miguel Juane, e tamén entrou en Breogán Manel Bosch por Carbonell, o igual que Román Carbajo por Rudy Bush. Xogando Juane para Manolo Aller. Aí está de novo Juane. Intento triple de Ricardo Aldrey. Canasta triple de Ricardo Aldrey, que coloca o Clesa por diante no marcador de un punto, 71-70, a falta de 8,5 para o final. Gran importancia este triple de Aldrey, contestado agora por Carbajo. Unha canasta de 2 puntos que pon novamente por diante a Leite Río Breogán. Xogando Labodrama, podemos ver un bonito final de partido se os dous equipos continúan co ritmo de xogo que levan amosando nos últimos minutos. Labodrama xogando dentro, non entra, quedase curto o lanzamento, el mesmo recupera o rebote, róballe finalmente Manel Bosch para Manel Sánchez. Vai valer esa canasta e hai falta de Juane. Reclamaba, aí ven a repetición, reclamaba o banco do conxunto ferrolán de que a falta fora posterior ao lanzamento, pero non foi así. Vaise o banco Manolo Aller, salta a cancha novamente Schlegel. E haberá tiro adicional para Manel Sánchez. O marcador a falta de 7,56 pro final, 7 minutos 56 segundos. Leite Río Breogán 74, Clesa Ferrol 71, 3 arriba o conxunto lucense, 4 ahora, logo de que Manel conseguise o seu punto número 18. Ricardo Aldrey. Forte a pelexa entre Labodrama e Carbajo. Falta do xogador de Breogán. Aí o teñen. A terceira. E haberá lanzamentos de 1+1 para Anisete Labodrama. Aí está a repetición da xogada. O que non nos explicamos é porque son lanzamentos de 1+1. Era claro que lanzaba Anisete Labodrama. A falta foi cando estaba efectuando o lanzamento e o colexiado indicaron 1+1. Anotou Labodrama. Punto número 20 na súa conta. Agora 21. E de novo marcador apretado, 75-73, 2 arriba para Breogán, que xoga por medio de Curtis Berry. Manel Bosch, Berry novamente, Sánchez xogando agora interior para Carbajo. Non entrou o lanzamento, houve falta. Si é Labodrama será a quinta. No, sinalou se lle falta a Ruano, a primeira. Hai troco no conxunto lucense, volta a cancha novamente Rudy Goods en sustitución de Juan Fra Garrido. Anotou Carbajo o primeiro lanzamento de tiros libres, 13 puntos Román Carbajo.
Agora 14. E de novo Clesa 4 arriba. Valentín Ruano. Michael Legel de 3. Dentro. Triple de Michael Legel, la segunda que consigue. E o marcador 77-76 favorable a Breogán. 4 triples leva anotadas Clesa Ferrol, 2 Schlegel, 1 Aldrey e 1 Ayer. Eleva 3 o conxunto lucense. Manel Sánchez 2, Berri 1 e hai falta persoal agora a segunda de Ruano. Haberá 2 tiros para Manel Sánchez. Lanzamentos para Manel. Anotou Manel, punto número 19. Tamén efectivo o segundo lanzamento, 20 puntos Manel Sánchez, marcador 79-76, 3 arriba para o conxunto de Tinsi. Cando xoga aí está Miguel Juane, buscará a liña de fondo que intentaba sacar para Legel, interceptou Manel Bosch, Manel Sánchez para o propio Bosch. Berri, lanzamento que se vai ao ferro. Ricardo Aldrey, contraataque de Clesa, parouse Ricardo Aldrey, lanzou, rebote para Michael Legel. Lanzamento de Legel, canasta. 22 puntos es Legel. E de novo ese marcador apretado, 79-78. Despertou Schlegel nesta segunda metade, 22 puntos, 16 deles anotados no que vai xogado da segunda parte. A terceira falta de Ruano, 3 consecutivas desde que se fixo cargo da marcaxe de Manel Sánchez. Salta a cancha, Manolo Ayer, vaise Juane. Aí teñen a Ruano, home que cometiu 3 faltas persoais. Sacará de banda a Manel Sánchez, fixo xa sobre Rudy Goods. Sánchez, agora marcado por Manolo Ayer. Berri. Manel Bosch, busca a Rudy Goods. Bosch novamente, Román Carbajo. Van a entrar nos 10 últimos segundos de posesión os conxunto lucense. Paso, sinala Cardalda, 79-78. Atención, sacou rápido Clesa, Manolo Ayer. Non entra o balón. E balón de banda favorable a Leite Río Breogán. O decir auxiliar Martínez Anta, que o empurrou Ruano. Xa sacou o conxunto lucense controlando o balón. Manel Bosch para Curtis Berri. Manel Sánchez, faise sitio Sánchez, non entra, rebote ofensivo para Goods, que convirte. Ricardo Aldrey. Pelexa entre Rudy Goods e Anisette Lavodrama. Ricardo Aldrey para Valentín Ruano. Tocou Pus para Perry. Novo contraataque de Breogán. Foi o balón. Dobles de Curtis Berry. Menos de 5 minutos, concretamente 4:56 para o final. Xogando Michael Schlegel. Lanzamento. Novo erro de Schlegel. Rebote para Carbajo. Decíamos que menos de 5 minutos, marcador 81-78, 3 arriba para Breogán. Manel Bosch encima del Aldrey. Román Carbajo, Sánchez, balón interior a Goods, lanzamento de este, non entra, o rebote sin problemas para Clesa, a piques de roubar Goods, pero o balón será de banda, empurrado polo norteamericano do equipo lucense. Ya sacou Aldrey sobre Schlegel. Están vendo a repetición desa xogada. Ya en vivo, jugando Aldrey diante del Manel Bosch, Anisette Lavodrama. Schlegel. Ruano aproveita o bloqueo de Lavodrama, non entra o lanzamento, o rebote defensivo foi para Berri. Carbajo, Bosch.
Berry novamente. Estaba solo Sánchez, non o viu Berry. Asistencia agora de Román Carbajo a Rudy Guts, que anota o seu punto número 24. De novo, Breogán se vai no marcador, 83-78. Falta persoal de Martínez Ante indicaba balón para o conxunto de Breogán e Cardalda indicou falta persoal a quinta de Curtis. Sinala falta persoal do 14 que non está en cancha. O 14 debe ter unha fijación con Carbonell, que lle pitou 4 faltas seguidas. Sí, efectivamente, indicou claramente o 14, despois rectificou e indicou o número 9 de Curtis Berry, que sabía que tiña 4 e foi directamente ao banco. Saltou a cancha Garrido e habrá lanzamentos para Mike Schlegel. Primeiro eliminado no partido Curtis Berry por parte de Breogán. Lanzamentos de 1+1 para Mike Schlegel. Erro de Schlegel, rebote para Rudy Bush. 83-78, 5 arriba Breogán. Manel Sánchez, Manel Bosch. De novo Sánchez. Entrou Alberto Valde en Clese Ferrol por Valentín Duano. Bosch de 3, ese lanzamento, canasta. 3 puntos que poden ser decisivos para a sorte deste partido. Cando fallou Manol ayer, novo balón para o conxunto de Breogán. 86-78, Sánchez, Carbajo busca penetración, meteu a man a Michel Labodrama e balón para Breogán. 8 puntos favorables ao equipo de Lugo a falta de 2 minutos 50 segundos para o final. Vai a sacar Sánchez sobre Rudy Guts. Novamente Manel Sánchez. Defendido por Manolo ayer. Lanzamento forzado de Manel, 22 puntos Manel Sánchez. Tamén despertou o Leiro Lucense nesta segunda metade, 2 minutos e medio para a conclusión do partido. 10 arriba, 88-78, 10 arriba Leite Río. Breogán xogando Clesa por mediación de Labodrama, meteu a man Manel Sánchez, cometeu a súa terceira falta persoal. Tan só un home eliminado no partido. Curtis Berry foi ao banco con 17 puntos e 11 rebotes, 8 en defensa e 3 en ataque. Cambio no Breogán, salta a cancha Antonio Sacedo e ao banco vaise Garrido. Que mareo lle está metendo Tinxi a Juanfra Garrido. Saco a pista, está como un minutiño, aí teñen, volve ao banco e así durante todo o partido. Fallou o primeiro lanzamento Anisek Labodrama. Anotou o segundo. 22 puntos para Labodrama. Estamos a pique de entrar dentro dos últimos 2 minutos de partido. 88-79. A vantaxe clara para o equipo de Tinxi, que xoga por medio de Bosch, Sánchez. Balón, asistencia para Carbajo e houve falta persoal de Mike Schlegel. A cuarta de Schlegel. E tempo morto solicitado por Javier Casero. A esta repetición da falta persoal que acaba de indicar o colexiado señor Cardalda. Tempo morto, como decíamos, solicitó Javier Casero a falta de 1 minuto e 57 segundos para o final do partido. O resultado claro favorable ao conxunto de Lugo, 88-79, 9 arriba para os homes de Tinxi. E teñen a Javier Casero contando remediar unha derrota que parece
inevitable. Como decimos, restan de 1 minuto e 57 segundos ao conjunto de Ferrol para intentar dar a volta a este resultado. Por de pronto, Carbajo dispara de 2 lanzamentos de tiros libres. Anotou un punto máis para o Breogán. Agora a diferencia está en 10, 89-79, que pode ser 11 si Carbajo anota o segundo lanzamento. Efectivamente, 90-79. Deberá apurar as accións ofensivas Clesa Ferrol. Lanzamento de aval de canasta. Manel Sánchez presionado por 2 xogadores. Houbo falta persoal. A ver, pensamos que do Labodrama. Efectivamente, a quinta de Labodrama. Aí está ese Manolo Ayer que recibe un golpe de Manel Sánchez. Labodrama será o segundo home eliminado, baixo o banco con 4 rebotes atrapados en defensa, 4 tapos colocados e 22 puntos, máximo anotador do seu equipo emparellado con Schlegel. Escolleu banda Leite Río Breogán, ten 2 bases na cancha, Román Carbajo. Perdón, Marcos Carbonell e Manel Bosch. O partido, perdón, o videopartido estaba parado porque o Clesa estaba con 4 xogadores. Ainda non entrara Miguel Juane, aí o teñen, estaba con 4 logo de eliminación de Labodrama. Por eso se quedara solo Marcos Carbonell, porque había un home menos de Clesa, evidentemente. Xa sacou Manel Sánchez agora. E falta personal intencionada de Manolo Ayer. Falta persoal intencionada, indicou Martínez Anta de Manolo Ayer. Aí os teñen ao fondo das súas imaxes. Aí está a repetición. Houve un forcejeo entre Bosch e Manolo Ayer. E Martínez Anta indicou falta intencionada do xogador de Ferrol. Dos lanzamentos para Bosch. Anotou o primeiro, 10 puntos Manel Bosch. 10 tamén é a diferencia que ten ao seu favor o conxunto de Lugo. Non entrou o segundo lanzamento, como viron, de Bosch, balón a banda para Breogán. 1:37 para o final. Sacará Manel Sánchez, fixo sobre Carbajo, de novo Manel. Esgotará o conxunto de Kixi os 30 segundos. Carbajo, Manel, xogase unha triple, canasta. Canasta de 3 puntos de Manel Sánchez, de falta persoal intencionada. A ver de quen. Pensamos que de Rudy Bush. Efectivamente, aí está ese cartón o señor Martínez Anda indicando falta persoal de Rudy Bush, que é a quinta. Aí está Rudy Bush saudando o respetable. Marcador 94-81, 13 favorable ao Breogán. E agora os lanzamentos serán para Alberto Abalde. Gus retira o banco con 24 puntos, 19 rebotes na súa conta, 13 defensivos, 6 ofensivos e un tapón. Fallou Alberto Abalde.
anotou no segundo lanzamento a Val de 7 puntos na súa conta e tiene un marcador 94-82, un 21 para o final, balón en poder de Clesa. Manolo Aller. Lanzamento de Cruz, vai a quedar corto, tan corto que non tocou nin área, falta de Manolo Aller. Aí teñen a Manolo Aller. No, pensamos que indicaran técnica, pitaron tempo. Martínez Sánchez tirou tempo de Tisi, que descontrol. Que descontrol nos últimos minutos de partido. Mike Schlegel quedouse no medio da pista protestando a Martínez Santa, reclamaba o Javier Casero e Manolo Aller, que nos olvidamos a cuarta falta persoal do escolta. Aí está a repetición da xogada. Manolo Aller, lanzamento, e vimos como agarrou a Marcos Carbonell. A falta foi clara, Manolo Aller debería sonreír quizás un pouco menos, porque a acción foi clara e puidose ver na repetición. Banda Sálcara, Leite Río Breogán, Sánchez o saque, Juanfran Garrido. Marcos Carbonell quedou tumbado, xa se ergueu Manolo Aller. Continúa Carbonell co balón, salen dous homes a presionalo. A piques de roubar Juanes, seca a posesión do balón Leite Río Breogán. A asistencia, non foi asistencia, pase de Carbonell a Carbajo e houve falta persoal de Juane. A terceira falta persoal de Juane, o marcador 94-82, 12 arriba Leite Río Breogán. Estamos no último minuto, son 57 segundos que restan e haberá tiros. Anotó Carbajo. 95-82, estos dos últimos minutos de partido están se facendo interminables. Tamén o segundo lanzamento de Carbajo entrou, 96-82. A Valde, lanzamento, canasta, falta persoal de Carbajo. Será a cuarta falta persoal de Román Carbajo. 50 segundos, tan só transcurriron 6 segundos de xogo, restan 50 por final. 96-84, 12 arriba Leite Río Breogán. Anotou a Valde o lanzamento, 10 puntos para Valde, 50 segundos, 96-85, xa sacou o conxunto lucense. Carbonell, Bosch, aí a presionado Aller, sacou ben para Carbonell, Manel Sánchez, novamente Bosch, Juanfran Garrido, Carbonell, Sala Aldrey, intenta roubar o balón, houbo falta de Ricardo Aldrey, a segunda, resta medio minuto, exactamente 31 segundos para o final do partido, 96-85, e o conxunto lucense vai a sacar de banda. Juanfran Garrido, Carbonell, Manel Bosch. É unha triple de Manel Sánchez, canasta de 3 puntos de Manel Sánchez, 28 puntos Manel Sánchez. Agora triple que se xogou foi Manolo Aller, que deu o rebote, Juan anotou 2 puntos, 2, menos de 10 segundos, Carbonell, Carbajo, 2 puntos para Román Carbajo e falta persoal, pensamos de que foi de Avalde, efectivamente. 2 puntos para Carbajo, falta persoal para Alberto Avalde, a terceira. Restan 2 segundos para o remate deste partido. Casero ven a felicitar a Tinsi ni siquiera mirou para Casero. A amabilidade non fixo ora moita gala o adestrador de Leite Río Breogán. Lanza Schlegel un balón desesperado
e de remate do partido co marcador de 101-87. Victoria para o conxunto lucense que revalida así o título conseguido o ano pasado na localidade de Ourensán do Barco de Valdeorras, segundo ano pois consecutivo campeón da Copa Galicia de baloncesto. O conxunto lucense, lembramos xa para rematar esta transmisión, ao final do partido Leite Río Breogán 101, Clesa Ferrol 87. Sin máis, señores, voltamos xa a conexión aos nosos estudios centrais en San Marcos. Esperemos que a transmisión fora do seu agrado, que pasen unha moi feliz noite. Sin máis, señores, voltamos xa a conexión aos nosos estudios centrais en San Marcos. Esperemos que a transmisión fora do seu agrado, que pasen unha moi feliz noite.